Na mañá do pasado 29 de agosto, Xabi recibiu a visita do primeiro ministro de Portugal, Pedro Passos Coelho, que, acompañado pelo presidente da Cámara Municipal de Sagres, Antonio Cabeleira, iniciou o seu periplo polo Concello coa inauguración da Avenida da República, na Fonte do Rei. A continuación, foi inaugurado a recalificación do balneario termal onde Passos Coelho destacou o investimento significativo e estratégico realizado pelo municipio na recalificación do seu complexo termal, considerando que Xaves está na liña da frente da procura termal. O primeiro ministro Passos Coelho non pudo deixar de comprobar a boa cualidade das augas termais. A visita oficial continuou depois de tomar unha auguiña nas termas con a visita ao futuro Museo das Termas Romanas. Estou para complementar. Como está? Está bom? Muito obrigado. Espero que sim. Tchau. Obrigado.